Saúdos, benvidas e benvidos a Soltando Estacha, o programa dos resumos da Liga Galega de Traiñeiras, Trofeo Xunta de Galicia. En Bueu comezamos a repasar unha das fins de semana máis intensas da temporada. O sábado 11 de xullo compartiron campo as dúas competicións masculinas. E a calor, unha tarde acabaría con treboada, e as primeiras en entrar en acción eran as traiñeiras da Liga B, Ribeira, a filial de Bueu e a filial de Chapela Uofco. E a continuación, Salgado Perillo, Puebla, Cabo da Cruz B e Rianxo. Dúas quendas lanzadas na segunda edición da bandeira praia de Pescadoira. Esta segunda xornada da Liga B chegaba como líder Rianxo, gañadora o sábado anterior na Pobra do Caramiñal. A filial de Chapela Uofco daba 4 segundos por diante da filial de Bueu Simei. Na segunda Ciaboga por detrás delas e a Ribeira, que fora a mellor clasificada das tres na apertura do curso. Entre as 4 primeiras da xeral viñan cabeza Salgado Perillo. Os de Oleiros metíanlle 7 segundos a cabo e 11 a líder Rianxo. A última en completar o segundo longo era Puebla. Dende o barco da organización estabas asistindo a unha relativa sorpresa ao dominio de Salgado Perillo, que se presentou en Bueu como terceira na xeral. Champa final de Chapela Uofco B, gañadora con autoridade da primeira serie, segunda concluía Bueu Simei B e terceira Ribeira. Imparable achegábase as bollas de meta Salgado Perillo, asinando un triunfo histórico pro Club de Oleiros. Rianxo foi a máis e fixo segunda, batendo no último longo a Cabo da Cruz B. E o tempo de Puebla otorgoulle a quinta praza por detrás da filial de Chapela. Escoltamos as valoracións dos protagonistas, empezando polas do conxunto anfitrión. Bueno, recomando hoxe en casa, Bueu Simei B, sobre todo un equipo para curtirse. ¿Qué tal a experiencia, Rafa? Bueno, a ver, a experiencia, eso, a trainera B, nos temos a suerte que temos bastantes rapaces, entonces é unha oportunidade para eles de, bueno, que sigan conectados ao remo, que aspiren a chegar a Liga A, o sea, a trainera A. Isto é unha maneira de, bueno, unha maneira de telos enganchados e que se vayan rodando e vayan collendo experiencia como remeiros e, bueno, que sigan na pelea, vamos. Nos nese aspecto somos un pouco limitados porque temos moito juvenil e moito tal. Tampouco que compitamos, todo o mundo lle gusta ganar, por supuesto, pero, bueno, nos basicamente a trainera B simplemente para que eles se roden e o disfruten, que de momento creo que o están facendo. Como vos ides aquí de Bueu? Bueno, probamos segundo puesto. Non nos lo esperábamos, pero bueno, foi unha regata bastante complicada, boia de fora, o noso rival iba pola boia 1, notábase o cambio, pero bueno, ainda así tampouco foi a nosa mellor regata. Saliron diante, aguantáronse, Cabo tamén nos peleou moito, despois no tercer largo supemos remar mellor, metimos a proa, e despois no último largo queríamos ir a por Perillo, queríamos bandeira e empachámonos, e xa chegamos bastante desmontados ao final da regata. Tempos parciais da bandeira praia de Pescadoira, coa victoria de Salgado Perillo por 6 segundos de vantaxe respecto a Rianxo. Terceira Cabo da Cruz B, cuarta Chapela Uofco B, quinta Puebla, sexta Bueu Simei B e séptima Ribeira. Na xeral, Rianxo lideraba un punto de diferenza respecto a Salgado Perillo. Despois de 3 anos consecutivos como última clasificada na xeral da Liga B, Salgado Perillo viviu un día inesquecible en Bueu, un triunfo que confirma a transformación dos de Oleiros. Da Liga B pasamos a Liga A, con 5 trañeiras en cada quenda. Subía o pano a primeira xornada da bandeira Concello de Bueu. 31ª edición deste evento, que este ano constou de 2 días de competición, sendo ambos puntuables por separado para a Liga. O primeiro longo dominou na Cabana Ferrol e no segundo tomou a mando Mugardos. As 3 primeiras nesta manga eran traiñeiras de Ferrol Terras, porque terceira marchaba Narón. Aquí vemos a segunda Ciaboga con Mugardos a fronte, 4 segundos por diante da Cabana e distanciándose en 8 de Narón. Na cuarta posición viraba cesante Roda Vigo e pechaba a quenda unha xornada máis Castropol, en pleno proceso de reconstrucción os asturianos, cuartos clasificados o ano pasado na Liga A. O vento empezaba a ir a máis, a favor nos longos de ida e en contra nos de volta. Estabas achegando a treboada da que se libraron estes equipos, os que ocupaban da sexta a 10ª praza na xeral da Liga despois das 2 primeiras xornadas. O mellor clasificado era Mugardos e así o fixo valer sobre Auga. A emoción estivo no pulso polo segundo posto. Narón acabou remontando ante a Cabana Ferrol.
que comezara o último longo con 7 segundos de vantaxe. Cesante, Rodavigo e Castropol non tiveron a opción de mellorar súas posicións. A terceira regata da temporada na Liga A reunía por primeira vez na mesma quenda aos 5 primeiros clasificados na xeral. Irán Pereira, Meco, San Bertolomeu Bersí, Bueu Simei e a líder Cabo da Cruz. Remando baixo ameaza de tormenta, o Ecuador do percorrido alcanzaba o Cabo con 2 segundos de vantaxe en relación a Tirán Pereira e con 4 respecto a Meira. Mecos cuarta, e Bueu Simei B tamén melloraban as referencias de Mugardos, a máis rápida na anterior serie. O campo de regata estaba cada vez máis cuberto, ao lonxe xa se vían os rayos e os relampos. E fuxindo a treboada, Cabo da Cruz rachou por completa a regata nos 2 últimos longos. Segunda vitoria da temporada para líder, Tirán Pereira entraba a 14 segundos. Terceira, San Bertolomeu Bersí. Cuarta, Mecos e Bueu Simei. Non puido rebaixar o tempo de Mugardos. Así o viviron os remeiros. Bueno, vitoria, liderado en solitario nunhas condicións tremendas. Sí, bastante vento hoxe, a verdad, pero bueno, eran as condicións que hai que adaptarse, para iso estamos entrenando tamén día a día, preparando isto que pode pasar como un día de hoxe. Sí que é certo que cambiaron as condicións un pouquiño respecto á regata da Liga B, un pouco tamén respecto á primeira tanda da Liga A, sobre todo na dirección do vento, máis que na intensidade. Pero bueno, unha regata competida, os nosos rivais da nosa tanda, tanto Bueu como Mecos, como Tirán e como Meira, fixeron un primeiro largo moi potente, moi competitivo. Costounos moito, a verdad, virar canda eles e depois poñerlle proba, pero bueno, conseguímolo. Treboada, como xestionabades no barco? Como se non existira. Hai que obviar eso porque ao final desconcentraste e non vale a pena, non nos axudan nada e hai que centrarse no que nos pode axudar a ganar segundos. Está claro que co transcurso do día cada vez ide se poñendo peor a cousa, pero bueno, isto é o remo, aquí son condicións abertas para todos e hai que saber adaptarse. Como valoro? Pois positivo, seguimos construindo, mañán toca outra xornada aquí en Bueu e a seguir traballando. Abonándose agora, non? A cuarta posición, consolidando vos en sí, intentamos a ver si día a día, pasiño a pasiño, intentar buscar un puntiño máis, a ver se podemos acercaros de arriba e separarnos cada vez máis da tabla baixa, pero aquí somos todos competidores, está claro que eu penso que tanto o Bueu que nos ven por detrás os que temos por arriba, sempre estamos a máis, así que a seguir traballando, deso nos caracterizamos ali Mecos, así que ahora vamos. Vela aquí os tempos da primeira xornada na bandeira concello de Bueu, Cabo impúxose as dúas trañeiras de Moaña. Cuarta Mecos, quinta Mugardos, sexta Bueu Simei, séptima Narón, oitava a Cabana Ferrol, novena Cesante Rodavigo e décima Castropol. Na xeral, rachábase o empate na primeira praza, os de Boiro pasaban a ter 2 puntos máis que os de Meira, terceira Tirán Pereira. O domingo, xa sen a treboada a tarde anterior, a Liga Feminina e a B masculina preparábanse para sair a auga en Chapela. Ambas competicións celebraban a súa terceira xornada da temporada. As mulleres tocáballes agardar porque o cartel desta matinal abrían os remeiros que na véspera mediran forzas en Bueu. Cuarta edición da bandeira Chapela UOFCO, coa composición das quendas respondendo á clasificación do día anterior. Puebla buscaba sacarse o amargo sabor de boca que lle deixara o seu quinto posto en Bueu e destacábase na primeira metade da regata de Ribeira e de Bueu Simei B, as súas acompañantes na primeira serie. Mar calmo no peirao de Chapela, onde Puebla non permitiu en ningún momento que saltara a sorpresa na súa manga. Bateu por 16 segundos a Ribeira, que nesta ocasión, a diferenza do acontecer na véspera, sí que puido coa filial de Bueu Simei. A Liga B deu un estirón esa temporada e conta con 7 traiñeiras. A camisola de líder nesta terceira xornada volvía a defender a Rianxo, que tiña como rivais na quenda de honra Salgado Perillo e as filiais de Cabo da Cruz e Chapela UOFCO. Na segunda Ceaboga, Rianxo viraba 4 segundos por diante de Salgado Perillo. No duelo entre filiais, Chapela UOFCO estaba superando a de Cabo da Cruz. Dúas batallas dentro da mesma serie e no man a man pola vitoria non cedeu Rianxo. A Virxe da Guadalupe axudicaba a bandeira, a segunda nesta campaña. Triunfo rianxeiro ante Salgado Perillo para reforzar o liderado. Terceira praza para os locais para Chapela UOFCO B e por último cruzaba as bollas a filial de Cabo.
Bueno, a verdade que unha regata moi completa, moi ben, sabíamos cales eran as nosas intencións, pois nada, plasmamos o traballo de todo o inverno, que é o que tocaba, no? Sabíamos que iba a ser unha regata moi larga pola tanda anterior, pero a verdade que unha regata moi ben, moi contentos co equipo. Bueno, salides do fin de semana con unha vitoria e un segundo posto. Que valoración facedes este fin de semana? A ver, moi ben, no? A veces fai falta unha chamada de atención, no? Como a regata de onte, para activarse, creo que fai falta a todos os equipos, pero bueno, a ver, estamos moi contentos co noso traballo, hai que seguir pa diante, sumando vitorias e facer o mellor posible. 2 vitorias e un segundo posto, imagino que o obxectivo de Rianxo non é outro que loitar pola Liga. Sí, a ver, estamos traballando para ese, no? É o obxectivo, pero bueno, pouco a pouco, hai que ir regata a regata e vivindo presente. Imos cos números da bandeira Chapela Uofco. A victoria de Rianxo por diante de Salgado Perillo, 10 segundos de vantaxe. Terceira Chapela Uofco B, cuarta Puebla, quinta Ribeira, sexta Cabo da Cruz B, séptima Bueu Simei B. Na xeral, Rianxo líder con 2 puntos máis que Salgado Perillo, terceira Puebla. Celebración dos vencedores na terceira xornada da temporada. Rianxo, que o ano pasado non contou con trañeira masculina na Liga Galega, volveu con forza. Quenda para as mulleres, con 10ª bandeira femenina Concello de Redondela. Poñíanse en marcha Castropol, Esteirana, Rianxo e Cabo da Cruz. E por primeira vez esta campaña regata a 2 longos, o formato instaurado dende este ano na Liga Femenina. Cabo estivo a outro nivel na primeira serie, victoria das de Boiro, 21 segundos máis rápidas que as súas veciñas de Rianxo. Terceira fixo Castropol e cuarta concluiu a debutantes da temporada Esteirana. O tempo de 11 minutos e 23 segundos de Cabo era referencia para as traiñeiras da quenda de honra. Amegrove, Tirán Pereira, Chapela Uofco e a líder invicta Salgado Perillo. Entre as 4 primeiras da xeral, Perillo deu continuidade ao seu magnífico inicio de temporada. Nova vitoria, terceira consecutiva para o equipo do Oleiros. Segundo posto para Tirán Pereira, o sprint ante Chapela Uofco. A serie pechouna Amegrove. Foi unha regata moi dura. Empezamos a moito ritmo, xa que o mar en contra o exixe un pouco, pero al final nos acabaron adiantando Tirán. En el último largo le conseguimos recortar un pouco, pero non foi suficiente. Perillo foi moi rápida, sabe como facer este tipo de regatas, se nos adiantou xa no primer largo, e nosotras pois a seguir mellorando. Que significou para vos remar na casa? Remar na casa sempre é un regalo. Aparte que al final o campo coñecemos, sabemos onde están as referencias e contamos con máis ventalla referente aos outros barcos. Bueno, para rematar, estades aí pretiño de Perillo, pretiño de Tirán. Que falta para poder loitar polos bandeiros? Temos moito marxe de mellora, eu creo que podemos mellorar, é un equipo moi novo, somos todas moi xóvenes, eu creo que con entrenos e ao largo da temporada podemos mellorarlo todo. Chapela Uofco, as raíñas da Liga Galega nos 3 últimos anos, remaron a casa e na bandeira femenina Concello de Redondela tiveron que conformarse con ser terceiras. Segundo posto para Tirán Pereira na victoria de Salgado Perillo, cuarta Cabo, quinta Megrove, sexta Rianxo, sétima Castropol e oitava Esteirana na xeral, pleno de triunfos para Salgado Perillo. As remeiras da Brava leváronse a bandeira organizada polas segundas clasificadas na Liga e defensoras do título por Chapela Uofco. Todo un golpe sobre a mesa.